Hoxe imos falar dun problema medioambiental. Hai 2 anos, máis ou menos, que a empresa portuguesa Altri anunciou que lexía Palas de Rei para levar a cabo unha biofábrica, ubicar ali unha biofábrica de fibras téxtiles a base de celulosa. Lóxicamente, eso trae consecuencias, ¿no? Non se anuncia unha cousa así, un proxecto así, sin que se fagan moitas preguntas. De feito, a empresa di que vai haber un investimento de 900 millóns de euros e, aparte dese investimento, queren solicitar subvencións con cartos públicos. A Xunta sacou a información pública sobre o impacto territorial nestes días e se abriu o prazo de alegacións. Entonces, para falar de todo este tema, teño comigo aquí a Xulio Fernández, da plataforma Ulloa Viva. Boa tarde, Xulio. Boa tarde. Pois Como vai? nada, contanos como nace a vosa plataforma e cal é o problema que enfrenta un proxecto tan ambicioso e tan polémico como este, porque todos conocemos o que pasa con ENCE, non? Sí, bueno, a ver, a plataforma críase cando na comarca os veciños e as veciñas que vivimos alí de todo tipo, de toda a creencia política, religiosa e de actividade de diversa, pois, é dicir, ao fin e ao cabo, veciños, empezamos a escoitar que iba a vir, pois, bueno, que se prometía para alí unha fábrica, unha biofábrica, unha fábrica verde, inocua. Cando se empezan a prometer así tantas cousas e a lavala de verde, pois entón algo raro hai. Entón, pois empezamos a preocuparnos e plantexamos varias xuntanzas, pedímoslle a empresa que estaba detrás de ese anuncio, realmente detrás do anuncio estaba a administración. E pedimoslle tamén á Xunta de Galicia, que era a administración que o prometeu, pedimoslle á empresa, pedimoslle ao Concello de Palas, que tamén foi quen apareceu aí polo medio como facilitador de todo o que fixera falta, pois reunión e explicación, que nos explicaran o proxecto, que nos dixeran de que se trataba e que nos sacaran un pouquiño eses medos e esas dúbidas que tiñamos. O certo é que na primeira xuntanza que viñeron, bueno, viñeron persoas coñecedoras da materia que nos puxeron sobre alerta aínda máis do que estábamos. Non apareceu ninguén da administración da Xunta, non apareceu ninguén da empresa, aínda que sí que mandaban certos recados a través dos medios de que isto non iba a ser así tan malo, que iba a ser moi bon, que les garantizaban todo. Bueno, o caso é que, bueno, apareceu o Concello de Palas, apareceu o alcalde, metade da xuntanza que despois tiña moita ocupación e marchou, e el vendeu-nolo pois, como se fora el o redactor do proxecto e como a cousa máis bonita e mellor do mundo, incluso poñéndonos outras industrias como exemplo. O certo é que a día de hoxe, bueno, xa fai meses que vimos o proxecto de captación de augas, xa nos alertou moitísimo, porque por primeira vez vimos o perímetro da parcela industrial que pasaba das cento e poucas hectáreas que tiña a chamada finca do Quintas, que era unha finca agraria destinada en tempos destinada á produción de leite ecolóxico, últimamente un couto privado de caza. Bueno, pois no proxecto de catación de auga xa se vía que a finca de cento e pico hectáreas non era, que era de 360 ou 66 ou 370 hectáreas, según como se mire, se ten en conta o trazado da liña de alta tensión ou se ten en conta a captación de augas. Bueno, iso xa asustou e puxo un pouco unha alerta a veciños, a outros veciños que, bueno, que non lles preocupara tanto o proxecto. En este mes publicouse o proxecto industrial da gran cousa e o proxecto no título di é unha celulosa.
non é unha biofábrica, non é unha fábrica de fibras téxtiles simplemente, son varias fábricas, son varias fábricas, pero é finalidade para facer celulosa, con fábrica de produtos químicos, con bueno, un montón de problemáticas, con unha chimenea de 75 metros de altura que vai esparexer sustancias a máis de 30 kilómetros de radio, con as necesidades de materia prima que é o eucalipto brutais bueno, que implican prácticamente eucaliptizar 100 kilómetros á redonda, iso é todo Galiza prácticamente, porque dentro do centro temos 100 kilómetros á redonda en calquera lado do país, cunha captación de auga, que iso sí que vimos no proxecto de captación brutal, de 46 millóns de litros de auga diarios, iso é máis que o que pode consumir a provincia de Lugo, pero é que o preocupante é que volven 30 millóns de augas industriais. Despois de procesalas e de toda a depuración que lle queiran facer, o caso é que as volven. E, lóxicamente, no proxecto teñen que dicir que todo cumpre coa normativa, porque senón non ten lógica presentar cousas que non cumplen a lei, pero non o queremos. E estamos comparando e vemos que, bueno, que há un sistema xa fráxil, van a engadirlle máis sustancias e que collen a auga dun porto de Mouros porque non lles chega coa auga do río. É dicir, o río pasa a 2 km, penso, máis ou menos da fábrica. O río é Ulla, non o río seco que pasa pola finca e ten unha lagoa. Iso é insignificante. O río Ulla non lles dá abastecido a auga suficiente para a fábrica. Claro, ¿de qué área geográfica, qué área xeográfica estaría afectada? Porque evidentemente non é só o Concello de Palas de Rei, polo que me estás contando. Mira, o Concello de Palas de Rei leva o nome porque xeográficamente a fábrica vai a ir no Concello de Palas de Rei, provincia de Lugo. Pero está limítrofe, está pegadiña ao río Seco, que é o límite da provincia de Lugo coa Coruña. É dicir, o Concello de Santiso está do outro lado. E digamos que as aldeas máis próximas, quitada unha que está a 700 metros da fábrica, é dicir, a cancela da entrada da finca, hai unha aldea que se chama Vacariza e eses, pois, digamos, vai a ser a zona cero, o desastre total. O desastre total en todo. É dicir, van a aparecer a contaminación, os ruidos, o paso dos vehículos, o desastre na fase de construcción, todo. Pero hai outras aldeas e, por exemplo, en Santiso hai varias aldeas con actividade, ben poboadas, non son aldeas pequenas que van a estar moi, moi, moi pegariñas á fábrica. Bueno, despois en Palas hai outras aldeas, núcleos dispersos, que, bueno, con máis ou menos persoas ten tanto dereito a ter unha calidad de vida e a un sitio digno como se houbera 200 persoas, é que ao final temos que valorar iso. E dicía eso, que ubícase aí e moi cerquiña, onde desemboca o río Seco, que é eso, a escasos 2 km, desemboca no río Ulla, e ese é o vértice de tres provincias. Pontevedra, porque o Concello da Bolada está aí, que de feito o río Ulla vai separando as provincias de Pontevedra e A Coruña a partir dese punto, Lugo, que é onde se ubica a planta, e a Coruña, co Concello Santiso. E moi cerquiña está tamén o Concello de Melide. Está o Concello de Melide, está pegadinho á aldea da Vacariza, que estamos falando de 700 metros. O sea que hai moitos concellos, e na contorna vai afectar, pois, fíxate, 30 kilómetros á redonda, pilla de Monterroso, Antas, Agolada, pilla parte do Concello de Arzúa, todo Melide, bueno, e o que máis irá, porque estamos falando xustamente o centro de Galiza. Sí, chama atención porque por lo que me dices hay una falta de transparencia totalmente en los informes, en cómo se pretende llevar a cabo este proyecto, este macroproyecto, cómo se vende de forma verde, ¿no? En energía verde, estamos viendo qué está aconteciendo con eólicos, estamos viendo también lo que pasó también con minería, ¿no? Esas macro minerías, ¿no?
E unha das cousas que falan, das que anuncian a bombo e prato, son a cantidad de traballo e traballadores que van a dar, non? E realmente estamos aínda hoxe, estaba lendo unha noticia na que falaban de varias macroempresas en Galicia que teñen 56, en total 56 traballadores, non? Cando prometían pois miles deles, non? Neste caso pasa exactamente igual, non? Que informes Claro. hai? Que anuncios hai oficiales a parte do da Xunta de hoxe? Tendes algunha información máis ou están Sí, tapando a no información? proxecto fala de postos de traballo e as mesmas promesas que fan. O que pasa é que é curioso como os nosos responsables políticos, os que gobernan, lógicamente, que son os que se posicionaron abertamente, como din, proxecto redondo, como dicía esta semana a conselleira, é un proxecto redondo, bueno, pois será, pero non se estudaron o proxecto e guíanse, bueno, pois, cando din postos de traballo, confunden ás veces postos de traballo directos con indirectos, chegando a decir auténticas burradas. O caso é que no propio proxecto falan de determinados postos de traballo, pero cando vemos bueno, as características técnicas limítase moitísimo, moitísimo, moitísimo aos postos de traballo e bueno, temos que dubidar moito dos postos de traballo indirectos que prometen, que é onde enchen a bolsa, e dos postos de traballo directos, pois bueno, o propio deses 2.500 que prometían tal, o propio Bruno da Pena, que é un responsable do proxecto da empresa, xa ten rebaixado en sucesivas entrevistas que ten concedido a determinados medios afíns, bueno, que non serían máis de 500 postos de traballo. E vendo exemplos como o tema da fábrica de Ence, pues apenas hai 300 postos de traballo, co cal, non sei que nos están contando, se unha empresa moderna, entendemos que máis moderna ca que sexa Ence, pois non sei, e é o exemplo. E a parte, que hai que pensar, vale, postos de traballo. É dicir, non serían desprezables 300, por decir, 300 ou 500 ou 200 que polo proxecto aparece por algún lado un equivalente de 200 habitantes equivalentes. Creo que así a definición técnica, que iso despois, bueno, tradúcese en máis. Inda que fuera así, iso non son postos de traballo na comarca. Van a destruir traballo, van a destruir emprego na comarca. Está demostrado. Eu hoxe pola mañá falaba cunha persoa de Touro que me comentaba cando abriu a mina de Touro, abriu no ano 70, debeu pechar alrededor do 85, Touro perdeu 1.000 habitantes. E era unha época nas que as vías de comunicación non eran o que é hoxe, e desplazarse de Touro a Compostela, por exemplo, era inviable a diario, e a población da, digamos que os traballadores da mina eran población da mina, bueno, pois ainda así perdeu 1.000 habitantes. Hoxe que temos unha autovía que está a puntiño de rematarse, que vai a comunicar, vai a poñer dende a fábrica a media hora de camiño, Lugo e Santiago, Santiago media hora, Lugo igual un poquinho menos, máis ou menos. Quen vai quedar en unha vila que ten unha celulosa ao lado? Quen vai a querer vivir aí? Quen? E é lógico, non? E que vai pasar co patrimonio, coas casas que hai próximas ou afectadas ou influídas, digamos, pola presenza da fábrica? Entón, os pequenos negocios que viven do camiño de Santiago que pasa a 2 km da fábrica, que vai a pasar? Vai esa burbulla turística que supón o camiño de Santiago que vemos medrar cada ano máis e máis e máis, de verdade que vai ser inocua a presenza dunha celulosa? Eu non sei o que vai pasar no proxecto Baluiano, pero de verdade que non vai afectar nada, de verdade que o turismo de rural non se vai ver influenciado por unha actividade industrial desa magnitude. E entón, esos son postos de traballo. Pero despois hai, por exemplo, no sector primario, xa non vou facer mención,
a actividade forestal que tristemente está volcada cara ao eucalipto por políticas que fomentan iso e non outras actividades. Pero, por exemplo, é dicir, aí na comarca aínda se conservan mercados tradicionais de produtos agrarios. Hai grandes feiras anuais, como é a feira do 1º de novembro, a feira de Santos de Monterroso, para a venta de, bueno, de produtos vinculados co sector primario. As feiras do queixo da comarca da Ulloa, a feira do queixo de Arzúa, que foi, creo que foi a fin de semana pasada, ou bueno, foi a primeira fin de semana de marzo, exaltando e dándolle repercusión a un produto como é unha denominación de orixe protexida, queixo Arzúa Ulloa, que é a segunda en volume de quilos producidos do Estado, por detrás do queixo manchego. Imos a deteriorar a valía e a repercusión que teñen eses produtos e esas marcas de calidade, as produccións ecolóxicas que temos na comarca e medrando, proxectos de xente que se quería instalar. Imos a deteriorar todo iso. Entón, imos a botar todo o lixo polo río Ulla abaixo ata a ría de Arousa, que ali hai moitísimos postos de traballo, que é unha zona poboada, os concellos que se sirven da auga que baixa polo río. Imos a tirar todo iso ao lixo. E ao final, na conta de resultados, cantos postos de traballo imos ter a favor e en contra. Entón, eu creo que seguimos perdendo. A parte, que eu creo que na comarca temos postos de calidade, postos de traballo de calidade. Temos xente que vive do sector primario, que ten problemas de prezos seguramente, iso sei, non é profesionalmente porque me dedico a, bueno, a traballar con esa xente, a dinamizar, pero, bueno, hai outros problemas, pero é que a calidade do traballo é moi boa, é dicir, a vida das persoas nesta comarca é moi boa, veñen a botarnos fora. Veñen a ocupar as terras que traballamos con eucaliptos, porque vai a ser así. É, pero o interior da provincia de Lugo era unha zona que aínda se resistía ás plantacións masivas e ilegais de eucaliptos. Vai coincidir a posta en marcha da fabricación desta fábrica coa finalización da moratoria de plantación de eucalipto en zonas en que non había. Iso vai a ser abrir a veda. Mira, Entón, Xulio, Ulloa Viva, a plataforma Ulloa Viva, polo que vexo, xa estás en contacto, en contacto con outras organizacións que xa teñen experiencia neste tipo de proxectos, no modus operandi, na falta de transparencia, en buscar onde está a trampa do que presentan mediáticamente, non? E efectivamente, o que estabas falando pois da zona de Arousa, da ría de Arousa, tamén está enfrentada agora con un problema enorme de co marisqueo. Entonces, isto sería un problema engadido, non? Digamos que van sumando decisións que supuestamente, ademais nun momento no que nos están vendendo o tema do cambio climático, de que hai que buscar cuidar o medio ambiente, cuidar os espacios naturales, cuidar os sectores primarios, e estamos vendo que estamos confrontando con proxectos que non teñen nada que ver con isto, non? E en todos lados estes proxectos están salindo como se si foran, non sei, setas, non? Todas co mesmo, todo co mesmo modus operandi, todos ademais buscando a riqueza que temos en Galicia, que é moita, como ti ben dis, pero a última palabra, sobre todo en tema de subvencións e en temas de regularización, en tema de normativa, vai na ter Europa. Dende Plataforma Ulloa Viva, estades colaborando con outras organizacións, estades xa poñéndovos en funcionamento de como atallar isto non só a nivel local, senón a nivel europeo. Sí, claro. A ver, nós estamos traballando con outras organizacións, tanto a nivel, bueno, asociativo, como é, por exemplo, a Plataforma pola Defensa da Ría.
Temos contactado coa plataforma para a defensa da Ría de Pontevedra porque tamén sabemos do problema que teñen, sabemos como está a Ría de Pontevedra e creemos que é un exemplo do que nos pode pasar. E entón, teñen moito que contarnos e moito que traballar con eles. Bueno, sí, estamos traballando e seguimos ampliando. Hai moitas organizacións participan da plataforma Ulloa Viva e están integradas nela. Hai moitas persoas a título individual e sí que estamos traballando, bueno, nesa liña porque pensamos que é fundamental. E o tema que comentabas das axudas e de que Europa e tal, é dicir, temos contactado tamén con, bueno, con todo, digamos, a administración intentamos chegar, estamos falando con concellos das comarcas afectadas, hai alcaldes que están mudando posicións, hai alcaldes que nun principio non pensaban que este fora un problema tan grave, estamos contactando con grupos políticos que teñen acción no Parlamento, no Congreso dos Deputados, intentaremos tamén co Parlamento Europeo porque consideramos fundamental que en Europa se decaten, e ao mellor non o saben, que lles están vendendo un proxecto verde para optar a fondos que solamente son para ese tipo de proxectos, para un proxecto industrial con tecnoloxía do século XX e o modelo de producción de depredador que se estilaba daquelas e que hoxe non ten cabida. É o que dicías, non ten lógica ninguna que esteamos promovendo, fomentando outro tipo de vida, outro tipo de producións e outro tipo de fabricación e modelo e agora nos planten isto aquí no medio, nos planten eólicos nos montes e sigamos máis e máis e máis. Entón, claro que temos que tecer alianzas, estamos no camiño e, bueno, o tema é que quen toma as decisións non somos nós e entón temos que convencelos e persuadilos de que están equivocados. Mira, unha cousa que nos preocupaba moitísimo e preocupanos é que a administración tomara partido cerradamente por esta industria para implantar a fábrica e, sen embargo, non se preocupen do que pensamos as veciñas e os veciños. E, ao mellor, poñerse nunha posición, xa non vou dicir máis favorable, que sería o lógico as veciñas e os veciños, senón, polo menos, de neutralidade, dispostos a escoitar. Pero o seu era que fora de parte dos veciños e veciñas. E van a ter que facelo. Pensamos que van a ter que facelo porque non imos estar dispostos a que nos planten esta fábrica aquí. Ahora estamos en tempos de alegacións, non? E dende a plataforma Ulloa Viva estades comentando nas redes que a xente lea o proxecto, que se mova, que presenta alegacións. Como vai eso? Mira, o proxecto ten miles de páxinas. A empresa contratando moitas empresas, porque na redacción do proxecto participan moitas empresas e moitas persoas, tiveron anos para redactalo, levan anos facendo. A nós dannos 30 días para estudalo, detectar as trampas e as mentiras que as hai, detectar as ausencias, que, por exemplo, nesta semana pasada sacábamos unha nova de unha especie, un ave que nidifica solamente aí, na lagoa, no contorno da lagoa, e que non aparece recollida no estudo de impacto ambiental. Entón, bueno, pues aí é unha zona dun interés brutal dentro do punto de vista medioambiental e, bueno, pues non a tratan como tal no estudo ou obvian cousas e pensan que van dar amortiguados os efectos da industria con outras historias, ou con pantallas verdes todo ao redor, ou as pantallas verdes, dicir, que pensan que van a poñer carballos máis altos co que mide a chimenea 75 metros ou que é o que están pensando. Entón, pues bueno, nese sentido, pois, consideramos que é moi difícil que calquera persoa se poña a mirar o proxecto, que vayan ao mellor o que máis desafecta, pero dende logo que o que sí, os veciños, bueno, nos xa avanzamos un resumo de alegacións moi breve para que sea manexable as persoas, para que se presenten cantas máis alegacións mellor, porque pensamos que aquí
hai que presentar moitas alegacións para que se decaten de que hai moita xente que está en contra deste proxecto. Estamos traballando alegacións técnicamente máis complexas, con moito volume de estudo que vai a desenmascarar os fallos do estudo de impacto ambiental. O que pasa é que leva máis tempo e ainda estamos ao principio, apenas fai uns días que se publicou o proxecto e estamos ainda traballando sobre ele. Pero, así é todo, calquer veciño que poida haber ameazada calquera situación que pudera non estar contemplada no proxecto, que alén. E o que lle recomendamos é que alén. Que alén os veciños os que lles quedan captacións de auga dentro da finca e que van a quedar sin ela, ou que se vai contaminar. Que alén os veciños que poidan verse afectados polas emisións que poida haber. Porque, a pesar de que digan que todo entra dentro da lei, por exemplo, da chimenea, vai sair óxido de xofre, vai a sair óxido de nitróxeno, vai sair ozono, vai a sair partículas. Aquí, o óxido de xofre o que dá hecho ibas ácidas, por exemplo. E no propio... Non inventamos nós e non alarmamos a ninguén. No propio proxecto di os efectos que teñen as choivas ácidas ou que ten o ozono fora da troposfera ou que teñen outras sustancias. O monóxido de carbono, etc. É dicir, vale, non vamos a alarmar, pero esas sustancias van a sair de aí. E non temos garantías de que cumplan o que están poñendo no papel, porque temos outros exemplos nos que vemos que non cumpriron. Aos veciños que están na zona, vai, es que a choiva ácida seguramente se non cumplen. E son moi dadas estas grandes empresas que son capaces de condicionar a administración, pois son capaces de incumplir, non lles pasa nada, e se teñen algunha pequena multa, pois non pasa nada, porque é máis barato que contaminar. Pois entón os veciños da Redonda van ter choivas ácidas, e van ter nubes pestilentes, é dicir, a xente de Lourizán, ao mellor temos que facer excursións ali para que vexan como viven e como se abandonaron as casas, e como é a situación, e os cheiros que había, pero que de vez en cando indai en Pontevedra, a pesar de todas as esforzos que están facendo por ocultalo. Entón, bueno, pois... Ui! moito traballo por facer, non, Xulio? Sí, que presenten alegacións, estamos abertos ata o día 17 de abril, que a xente presente alegacións, sean máis grandes ou máis pequenas, nos difundiremos a través das redes, poñeremos a disposición en papel da xente que non teña tanta facilidade, haberá en distintos puntos para recoller, que se poña en contacto con nós, se non calquera persoa no seu concello teñen obriga de facilitarlle un modelo para que o rexistre no concello, unha simple instancia xeral na que faga referencia ao proxecto, vaya dirixido a Consello de Industria, manifestando o porqué influe ou considera que debe alegar este proxecto. O ideal é coñecelo, entón, que se acheguen e miren o que estamos expoñendo, que veñan as charlas, hai información, vai haber máis, entón, bueno, pois que teñen información e que a xente valore se realmente lle influe ou non, que nos pensamos que sí, que é para votarnos de aí. Como se poden poñer en contacto con vos? Que redes sociales? Onde estades? Bueno, pues mira, estamos en todas as redes sociais, si nos buscan como plataforma Ulloa Viva, xa poden localizarnos e aí temos a disponibilidade colgadas as alegacións, temos información, temos boletins, que se acheguen, por exemplo, día 22 vai haber charla en Melide na Casa da Cultura, en Santiso creo que hai unha mañá ás 5 da tarde no Concello Vello de Santiso hai unha charla de Adega máis da plataforma. Vai haber, por exemplo, asambleas do Sindicato Labrego na que os seus afiliados se lles vai a plantexar a maiores dos problemas que xa teñen e están mobilizados, vai se lles plantexar o tema de Altri, que sigue sendo, pues mira, na historia deses 50 anos, cantas loitas non houve por acaparamento de terras, que ao final é o que falabas un pouco, eses proxectos, esas grandes industrias que veñen, o que veñen é a desplazarnos da nosa terra, e, bueno,
pois repites a historia, volves a repetir e sigues a repetindo. Somos unha colonia. Non fai falta que vayamos mirar a países do terceiro mundo onde están desposuídos de toda a soberanía. Aquí temos o exemplo e pasa exactamente o mesmo. Muy bien, Xulia Fernández, da Plataforma Ulla da Vía, moitísimas grazas por nada, por estar aquí conmigo e explicarnos que o que está pensando con este monstruo de proxecto. Estaremos moi pendientes de como vai evolucionando todo. Esta plataforma do mundo de Pilar Aymara está a vosa disposición. E nada, vos xa sabedes, pois lede o proxecto, informadevos, educadevos, buscade información, que é moi importante, non vos quededes cos titulares de prensa. Falade cos compañeiros e as compañeiras de plataforma Ulloa Viva e defendamos o medio ambiente, pero defendámolo ben, non con estas barbaridades que nos veñen un pouco de camiño. Xulio Fernández, moitísimas grazas. Muchísimas gracias a vos.